dama. Xa coñeces que o meu home é un pouco, como diría eu? Non digas nada que ben o coñezo. Saben dele en todos os recantos do señorío. Quitando as 4 burras pardas que se van en todos os lugares, non hai ninguén que fale ben dele. Non remata de facerse mal un veciño para estar cismando noutra. A palabra perdón non a coñece. E agora, con isto dos costumes anglosaxóns, din que está insoportable. Sí, e o malo é que a que ten que aturar o insoportable do meu home son eu. Mágoa non nacermos máis adiante. Xa vexo que non te teño que contar nada que non saibas. E como non hai de saber? Só falta que saian nas revistas do corazón como ese Berlusconi da República de Venecia. Dan noxo só de pensarlo. E veche mala sorte cando teu pai pensou no para que desposase. Canto mellor estaría respirando os aires da beira de Ribadeo. Pero que é o que pasa? Que é o que tes? Pois precisamente é o que teño, pero non quero ter. Explícate. Ti sabes que estes anos as colleitas non son as de antes. Non sei se será o cambio climático, ese do que falan os planes de Sobrado, ou son outras as razóns. Pero os nosos vasalos non han feito para pagar os tributos e as fortes rendas impostas por Don Vasco. Coñezo perfectamente a situación. Vinto para aquí, cruceime co Xesús da Casa Nova. E ia roendo nunhas ervas desas que se lles dan aos cochos. Non teño para comer. Pois eu outro día, dando unha cabalgada, cruceime coa familia de Xan de Silva Redonda. E a muller ia chorando, por non lle ter nada que dar de comer aos seus filliños. 8, creo que lle contei. E por riba, o besta do teu home veña. Visita o seu contigo para lembrarle todo o que lle deben. E xa sabes, para dar eses avisos, non emprega precisamente palabras cariñosas. E agora, últimamente, deu-lle por exixirlles que lle teñan preparado o té cando son as 5, por se aparece. E andan tolos. Eu pensaba montarles unha man, axudalos con disimulo, e para iso necesito. Tiñamos que atopar unha maneira, sen que o señor se decate, pero que a xente non pase fame. Non quero contarte o que choro de noite pensando en todo o que está ocorrendo. A fame e a miseria que hai ao noso redor. Xa. Iso sí, moito inglés. Mira por onde lle deu. Pero mellor non é chorar. O que hai que facer é actuar. Con intelixencia e discreción, pero actuar. A ver, mortos de fame! Que digo? Sí, señor. Non as busco. Sí, señor. Veña, temos que ir ata na feita e mirar cos da casa da torre. Paguen as rendas dunha vez. Hai que se deixar de tantos miramentos. Vamos! Ismán, Ismán, os desa casa hoxe non teñen nin para dar os bons días. Deberían aprender inglés e coller os petates. Sí, e pagar as débedas a prazos e mesmo firmar unha hipoteca cos do ING Direct. Non me sexas marchán e vayamos cando ao señor, que non quero ter problemas. Of course. Deixa de tocar o violón e vamos. Hai que avisar aos pobres homens que co viño que leva encima pode pasar calquera cousa. Froila, Froila. Sí, señora, que desexa? Esto amor non... Déixate de nervios e atenda a tua señora. Tens que ir rapidamente a na freita e avisar aos vasalos que ali hai que se agochan nos montes, para que non dea con eles o meu señor. Saiu da casa con ganas de montar bronca e xa sabes como é. Vou. Case mellor que vaya abriando a candela e así disimulan un paseo. Boa idea, sexa. Non sei que irá remoendo isto, pero se vos fixades ben nel, a que lle facía falta un bo xastre que tivese cartos e lle regalase un bo traxe. Cantamos. Cantamos. Na beira, On the shore, on the shore, on the shore of the sea, there is a pretty boat to take on a trip, to take on a trip, to take on a trip. On the
de si. Tanto don de linguas, e non hai quen te entenda. Se falases cristián e te deixases de lerias. Mira para o señor que contentinho está. Goodbye, Inés de Ulloa, non penses que estou sola. Non estes de reaos. Cisco me non arla. Tanto inglés. Non, se ao final hei ter que comprar uns fascículos para aprendelo. Veña, deixémonos de cantos e cheguemos a na freita, que queda bondo que andar. Isto de ter as caballerías na ITV amólame mogollón. Non che digo. Anda, vamos, que imos necesitar unhas boas fregas. Pois como chocou. O veremundo, con mil xoiñas. O monuches gravís. Do señor, que queres que che diga? Como persoa, que mala. A que te refires? Mala. Maravillosa. Unha persoa maravillosa. Que non me deixo rematar a frase. Esta non vai polo inglés, semella ir polo chinés. E van as dúas, onde están apuradas? Íamos con as cerdas para facernos un corpo. Para os nosos dores. Son de opinión, xa o sabedes, de que a muller debía estar sempre na casa. My house, my horse, my Jersey, my New York, my God, my mamaña que se va de mal. E a muller, era iso de muller, que nacerades con Franza na man, e atreveríame a decir cunha botella de faire na outra. Que xa debíades falar cando se vos preguntase. Pero ti, sempre latricando, sempre te vexo por todas partes, sempre gozando do favor da miña muller. Segue así e xa verás. Esta falta de respecto. E se nos achegásemos á na freita, vai ser noite. E seguro que estarán preparando unhas filloas. E ben sei que ao señor sábenlle ben. Ande, non se malpurice moito, e vaiamos, que xa recendo luxe. Arriba, par de nogariáns, a ganar o xornal. Desde logo, estas crepes recheas de honey son dignas dun señor. Non te estarás quedando comigo? Non, señor. Eu quedaba de boa gana ca froila, but she doesn't pay attention to me. Calamunio, te vai perder esa boca rachada que tes. E querenme dicir, como poden facer unhas filloas tan ao xeito e non son quen de pagar as rendas que deben? Ai, señor, hai que botar a imaginación á cociña para poder subsistindo nesta época de fame. Sei que foi así como apareceu a cociña de vanguarda. Non ve que estou soa e que o meu home vai na procura de algo que meter na boca de máis consistencia que isto? Pois avísame que me consola. Sí, señor, pero non deixe de ser unha librada que pouco mantén, ainda que faz. Pois que non perda forza a lareira e traiba a min outras poucas que estou descubrindo a novel poesía. Pero serás lacasopas? Xa está ben. Onde vai o teu home? Levamos un cacho esperando. E larpando. E temos máis que facer. Dille ao teu amo que mañá quero ver na miña fortaleza.